amigos e amigas. Chegamos á última etapa do camiño. Só 13 kilómetros nos separan de Santiago. Saímos ás 8 da mañá, despois dun bo almorzo para chegar a Santiago sobre a 1 da tarde. O amecer recíbenos coa silueta da ermida da Nosa Señora de Agualada, un santuario con orixes románicos do século XII. Moi preto da igrexa corre un regato de auga con propiedades milagreiras que antigamente ofrecíaselle ás persoas enfermas. Seguimos camiño ata Vilasuso por un roteiro cheo de bosque. Só nos quedan 9 kilómetros. A ver se chegamos a tempo para asistir á misa do peregrino. A verdade é que Couto máis eu xa éramos conscientes de que estes eran os últimos bosques e paraxes dos que gozaríamos neste camiño inglés, que tan bo sabor de boca nos foi deixando. Fomos abandonando xa as pistas de terra para acceder ao asfalto que transcorre polas últimas aldeas antes de chegar á periferia de Santiago e ao polígono industrial do Tambre. Saímos do polígono e xa pouco podíamos ver as torres da catedral. ¡Qué subidón! Na Praza da Paz, unha escultura de Santiago Peregrino abre os seus brazos para darnos a benvida. Encaramos as últimas rúas que nos levan ata o mosteiro de San Martiño Pinario, un edificio benedictino fundado no século X. Rodeamos o mosteiro e chegamos á Rúa de San Francisco por onde accedemos á Praza do Obradoiro. Couto e máis eu apuramos o paso. Oíanse unhas gaitas ao lonxe e o noso corazón encheuse de emoción. Era o sinal do final da nosa aventura. E ali, no medio da empedrada Praza do Obradoiro, erguemos a vista e apareceu ante nós majestuosa a Catedral de Santiago. Unha bagua percorreu as nosas meixelas. Tamén chegaron canda nos Gilda e o peregrino de Salamanca. Pero aínda nos quedaban por facer algunhas cousiñas que todo peregrino ten que cumprir. Para empezar, ir á oficina do peregrino para entregar as nosas credenciais seladas e recoller a Compostela que acredita que realizamos o camiño. Logo nos diriximos á catedral para asistir á misa do peregrino, non sen antes darlle o tradicional abrazo ao santo. Na misa tivemos o placer de ver voar o botafumeiro, un pesado incensario que chega a superar os 80 kilos de peso. Na Idade Media usábase para perfumar e eliminar os malos olores que deixaban os peregrinos. Se necesitan 8 homes ou tiraboleiros para levantar e facer voar o botafumeiro, que pode alcanzar os 68 km por hora no seu desprazamento. Despois de rematada a misa, Couto e máis eu achegamos aos xardíns da Alameda, e ali, sentados no campoeiro, compartimos un bo trozo de empanada de pulpo. A verdade é que facer o camiño mereceu a pena. A paisaxe, as xentes, o silencio do camiño mergullounos nun senfín de emocións que só se poden experimentar cando faz o camiño. E por si fora pouco, eu levo un amigo novo para sempre, o meu can Couto, compañeiro do camiño e agora compañeiro de vida. Bueno, amigas e amigos, despídome. Espero que vos gustara o meu diario do camiño. Quizáis Couto e meu seu volvamos a facelo algún día, tomando outra ruta. Pero iso sí, esperemos que para daquela a pandemia da COVID tiña desaparecido. Iso foi o que lle pedín ao santo. Ata sempre, amigos e amigas. Bicos, amoreas e... ¡Bo camiño!